Bos días. Bos días, moitas gracias. Señor Núñez, fai agora algo máis de 2 anos, cando o Partido Popular empezaba a sentirse ameazado electoralmente a consecuencia dos numerosos casos de corrupción que empezaban a transformarse en condenas penais, nas primeiras pezas separadas do caso Gürtel, aquí tamén co caso Campeón, etc. Vostedes idearon unha campaña de imaxe consistente en aparentar transparencia e desta maneira, entre outras cousas, fixeron unha reforma do regulamento nesta Cámara onde decían que iban a permitir que a oposición puidese investigar temas que mesmo incomodasen o grupo maioritario. A música, desde logo, a transparencia sonaba ben, poder investigar en contra do parecer do grupo maioritario. Sin embargo, chegou o momento da verdade e se confirmou a peor das sospeitas, e é que a transparencia era toda unha cuestión de cartón pedra. En Marea e o resto de grupos da oposición, en setembro deste ano, decidimos activar esa comisión de investigación nun tema que é fundamental para a cidadanía de Galicia, a defensa dun sistema sanitario público. A xente está preocupada e vive con moita preocupación a situación de recortes, de precarización do personal sanitario e a privatización do Servicio Público de Sanidade. Basta enfermar para enfrentarse a unhas longuísimas listas de espera, para ver a saturación dos servicios de urxencias ou para ver a continua derivación a privada. Tamén para ver a falta de recursos materiais e de recursos tamén en materia de personal. E iso dá lugar a que hoxe en día numerosos colectivos, tanto profesionais como de cidadáns, estean protestando, os técnicos de transporte de persoal sanitario, o persoal sanitario dos PACs, do 061, o persoal de urxencias aquí no Hospital de Santiago, múltiples comunidades locais en defensa dun servicio de pediatría, Mondariz, Cangas, Cuntis, etc. E estas protestas tuveron 2 fitos que son especialmente importantes e así o quixemos traer esa comisión. A morte de 8 persoas como consecuencia da falta de medicación en tempo no caso da hepatite C e o falecemento dunha persoa no Pac da Estrada mentre esperaba por un médico que nunca chegaba e con un incumprimento expreso de 2 normas aprobadas pola propia Consellería que obligaban a ter un segundo equipo médico que non existiu. En total, un aforro de 300 euros de custo nunha tarde que se saldou cun falecemento. E nós quixemos, o conxunto de grupos da oposición, pasar dos números ás persoas, poñerlle cara aos recortes e preguntarnos que foi o que pasou e preguntarnos dar unha solución a ese padecemento que nos parece absolutamente un sofrimento innecesario. Pois ben, foi pedir esta comisión de investigación e saber realmente cal era o verdadeiro espírito da aprobación desa reforma. Impedir que realmente pudiese haber transparencia, impedir que houvese investigación. Porque o Partido Popular se dedicou a vetar as comparecencias que os grupos da oposición pedíamos nesa comisión. Para que queremos unha comisión de investigación se non podemos investigar? Como se pode permitir que aqueles que se opuxeron a investigar porque vostedes votaron en contra desa comisión de investigación señan agora os que decidan quen pode comparecer na comisión de investigación e quen non? Se vostedes non querían investigar, agora é lógico que se opoñan. Logo, en nome de que transparencia se fixo isto? Esta comisión vetou numerosas propostas e se fixo inicialmente en nome de que había demasiadas propostas. E entón os grupos da oposición acordamos reducilas 1, 2 e hasta 3 veces. E a resposta seguiu sendo que non. O cal deixou ao descoberto unha verdade, que o problema non eran os números, o problema é que vostedes non querían coñecer a verdade. Vostedes non querían escoitar a voz dos traballadores e traballadoras do PAC de urxencias da Estrada para saber que foi o que pasou aquela tarde. Vostedes non querían escoitar as vítimas da persoa falecida naquel lugar e tampouco vostedes querían escoitar o que nos tuvesen que decir as persoas responsables da denegación da medicación dos enfermos de hepatite C. Pode explicar vostede o porqué deses vetos ao coñecemento da verdade, señor Núñez? Gracias, señor Villares. Resposta do presidente da Xunta. Creo que é moi importante hoxe escoitar o señor Villares falar de transparencia. É moi revelador. A pregunta era ben fácil e aparte ya fixemos por escrito. Por que vetan vostedes a determinadas persoas na comisión de investigación? Que eran precisamente as persoas que nos queríamos que comparecesen porque creíamos que podían botar luz sobre eses feitos. Era ben fácil a pregunta, botou 4 minutos e non a respondeu. Ten ocasión de facelo agora. Mire, pode explicar a toda a xente que nos escoita como se pode investigar o que sucedeu en urxencias no Pac da Estrada sin chamar aquí os profesionais que estaban traballando aquel día? Pode explicar como? Vostede ofreceuse a comparecer, vostede estivo ali traballando aquela tarde? Non estivo, verdad? Entón non sabe o que pasou.
entonces non lle importaría deixar que veñan os que estiveron ali para que nos expliquen que sucedeu? Verdade que no caso Albia compareceron todos os profesionais que estiveron aquela tarde traballando, tanto a bordo do tren como na estación? Verdade que sí? Explique neste caso por que non poden vir os profesionais do Parque da Estrada. Eles poderían avalar a desatención tanto o día que morreu o señor Reibrea na Estrada e dicindo e avalando que se debeu a un grave descuberto de persoal médico que non foi casual no Sergas, senón común a outros moitos dispositivos da provincia de Pontevedra que é máis carenciada de persoal médico. Vostedes parece que dá a sensación de que queren amordazar o Parlamento, as voces incómodas que non queren escoitar. Pero ainda máis contradictoria é a posición do Partido Popular que vostede aquí defende co seu silencio en dous temas. En primeiro lugar, aos propios familiares do falecido na Estrada e en segundo lugar as persoas investigadas penalmente no caso de hepatite C. Fagámonos esta primeira pregunta. Hai vítimas de primeira e vítimas de segunda? Por que non pode comparecer nesta comisión de investigación os representantes da familia do falecido e, sin embargo, si poden facelo, por exemplo, noutra comisión de investigación os familiares dos falecidos do Albia? Que diferencia hai entre uns familiares e outros familiares? Por que non poden comparecer os familiares do señor Reibrea e si poden facelo incluso os familiares das persoas falecidas por hepatite C? Por que as vítimas en urxencias no caso da Estrada non poden comparecer e as vítimas do Marisquiño sí? Afortunadamente no caso do Marisquiño non morreu ninguén e, sin embargo, as persoas lesionadas e os seus representantes poden comparecer, pero non poden comparecer na comisión a familia da persoa falecida no caso do falecemento do Parque da Estrada. Hai vítimas de primeira e vítimas de segunda? Non é a única contradición, hai outra contradición. En relación ao caso de hepatite C, vostedes censuran, vetan, imposibilitan que comparezan Félix Rubial e Carolina González Criado, ambos investigados penalmente pola denegación indebida dun tratamento que existía na farmacia que lles podía ter salvado a vida. É útil saber por que actuaron así? Nos pensamos que sí, e seguramente a xente tamén. Pero non poden vir. Por que? E acaban de chivar que non pode vir porque o PP dice que están sendo investigados penalmente. A pregunta é, e están tamén os estudantes de Dereito aquí para contestala, a lei proíbe que un investigado penalmente en fase de instrucción veña a un Parlamento a unha comisión de investigación? Non. O regulamento da Cámara proíbe que un investigado veña a unha comisión de investigación? Non. Daquela, se non hai motivo legal, solamente hai un motivo político, e o motivo político chamase mordaza. Que lles incomoda? Que digan a verdade. Non cola a sociedade galega iso de que non podan vir por estar sendo investigados. No caso Albia, todo o mundo recorda, declarou o maquinista e estaba sendo investigado. Remato, por favor. Sí, remato. E máis, o Partido Popular nesta mesma Cámara ten proposto e admitido a declaración de persoas que estaban sendo investigadas penalmente en fase de instrucción. Sabía isto vostede, señor Feijóo? Mire, está aquí. É a proposta de traballo da Comisión de Investigación das Caixas e a proposta do Partido Popular, compareceron os que naquel momento estaban sendo investigados en fase de instrucción, o señor Fernández Galloso, Pego Alonso ou García de Paredes. Explique vostede cal é a contradición. Por que no mesmo Parlamento, o mesmo partido nunha comisión chama aos investigados penalmente e noutra non o fai? Que ten vostedes que ocultar? Pois que no caso de hepatite C seguramente hai xente que está encubrindo o verdadeiro responsable dos recortes. Moitas grazas.